O lume orixinábase ao redor das 2 desta pasada madrugada. O restaurante quedou prácticamente calcinado por completo. Os equipos de emerxencia tardaron máis de 3 horas en extinguilo. Cando chegamos ao sitio, pois xa comprobamos que efectivamente que había un incendio completamente desenvolvido, moi virulento, e incluso xa pois con caída de tellado, caída de algunha parede exterior. Como dixen, pois eso, xa o incendio moi desarrollado, non? Ademais do persoal do Parque de Bombeiros de Ribeira, no operativo de extinción tamén participaron efectivos do Parque Comarcal de Boiro, así como tamén Policía Local e Nacional e Garda Civil. A estrutura do restaurante, totalmente en madeira, fixo prácticamente imposible poder salvar o negocio, polo que os esforzos do persoal de emerxencias centrouse en evitar que o lume se estendera a outras zonas do camping ou tamén ao propio monte. O primeiro que se fixo, evidentemente, foi conter o perímetro para impedir que non houbera pois eso, o que é a propagación para un posible incendio forestal. E a partir de aí pois xa foi o paso seguinte pois foi atacar o lume directamente e ilo apagando e sofocando pouco a pouco, porque claro, moita cantidade de calor debido á madeira do que está feito o edificio. E bueno, con todo isto, pois tamén ca axuda dos compañeiros do Parque de Boiro, demos extinguido o incendio sobre as 6 da madrugada. Unha vez extinguido o lume, os bombeiros continuaron durante toda a xornada de hoxe a realizar tarefas de refriamento dos restos do local, para evitar así que as lapas puideran reavivarse. Cada X tempo pois estaremos controlando ali a zona pois para comprobar que non hai reproduccións de calor e, en definitiva, pois deixalo completamente controlado, apagado está, o que pasa que, bueno, sempre hai algún pequeno rescoldo que volve a avivarse e en eso estamos. Polo de agora descoñécese a posible orixe do incendio. A Policía Nacional xa abriu unha investigación co fin de poder clarificar as posibles causas do mesmo.